Retrasar. Non digas retrasar nin retraso. E ollo co que adías. Con retraso e retrasar, o fallo está no re do principio. En vez de retrasar, debes dicir atrasar, que é o correcto. E no canto de retraso, debes dicir atraso. E non será por sinónimos. Ademais de atrasar, podes dicir retardar, postergar, pospoñer ou pospor, sen acento no o, demorar, delongar, aprazar e tamén adiar. Pero moito cuidado con adiar, porque significa deixar para outro día. Adiar ven de día. Píllalo, non? Polo tanto, non podes adiar, por exemplo, unha xuntanza da mañá para a tarde. Se adías, ten que ser forzosamente dun día para outro. Para mañá, para pasado mañá, para o 15 de xullo. Apuntamento lusófono. En portugués tampouco é retrasar. Dise atrasar tamén. Existe retrasar con cedilla, pero non ten nada que ver, pois significa volver trazar. Dígocho eu!